e ademais aínda vai continuar, porque digamos que ese temporal marítimo sempre aguanta un pouquiño máis que en terra. As ondas tardan bastante en normalizarse e despois ven asociado tamén co vento. Nós aquí temos esta xornada de chubascos con ventos moi importantes que tivemos esta mesma mañá, superando os 100 km por hora, pero ese vento tamén azouta no litoral e aí temos ese aviso laranxa ainda activo, sí. Precaución e aviso amarelo tamén no interior por auga e por neve tamén que baixa a cota. O certo é que toda a chuvia das últimas semanas está provocando a baixa salinidade da auga e como consecuencia a morte do noso marisco. Mirade como quedou o fondo da ría da Arousa cheo de navallas mortas. Isto que ven é literalmente un cemiterio de navallas. Imaxes gravadas polos mergulladores da illa da Arousa. Un desastre natural, segundo aseguran, unha hecatombe. Pois sí, ayer sacamos 240 kilos de navalla e ameixa morte. A razón, a baixa salinidade da auga. Din que basta comprobala para decatarse de que algo está mudando. Baixamos abaixo, quitábamos o tubo, probábamos e efectivamente estaba agua dulce a 4 metros de altura. Detrás desta catástrofe, o interminable tren de borrascas. Pero unha vez máis, desconfían da apertura dos encoros. Ás 8:20 algo da mañán daba 20, ás 10 casi e media, agua dulce 1, daba menos de 1, que desconfiamos que en 2 horas que baixa a salinidade tanto. Hai xente que xa desconfía que lle abriron tamén aos encoros. Navalla, pero tamén ameixa e berberecho. E o peor, non só está a morrer o marisco, tamén o resto dos recursos. Está todo morto, navalla, que longueirón, non hai algas, o sea, agora este ano que xa non é só marisqueo, é moito peor. E agora mesmo o noso sector está prácticamente ao punto crítico. Somos 9 buzos e ahora mismo xa hai 4 buzos que están buscando alternativas en terra. Aseguran estar nun punto crítico. Á espera de poder facer unha valoración máis ampla, xa se preguntan se sobrevivirá algún exemplar. Canto tempo pode precisar para se recuperar? Mariscadores e mariscadoras nun punto crítico, poñemos no foco nos mercados, no produto, pero tamén, evidentemente, neles. Luis Pena, teñen algún tipo de axuda ás mariscadoras nunha situación así? Pois poden tela e deben tela. De quen depende? Das administracións, porque estamos diante dunha situación excepcional. Estamos diante de un período de tempo moi prolongado donde as circunstancias climatolóxicas inciden directamente na calidade do que se pesca e do que se recolle e, polo tanto, a Xunta, en este caso, sí entendo que debería aprobar algún tipo de medida. De que vai a depender? Pois de que as confrarías, de que as asociacións se mobilicen, se reúnan coa Xunta, poñendo de manifesto a necesidade de que exista algún tipo de apoio económico, porque estamos pensando que un sector productivo tremendamente importante na nosa calidade alimentaria e, sobre todo, de cara ao exterior, que é onde se vende máis o marisco. Claro, cun ollo no ceo, cun ollo tamén nos encoros, que de eso tamén fala moito, da apertura dos encoros. Decías que o venres imos ter un respiro destas borrascas, pero o mellor entendemos que volven vir despois, que ainda queda máis inverno. Sí, claro, ainda queda máis inverno e os nomes xa sabedes que están dados, a seguinte sería Regina, pero bueno, imos esperar. De momento, pois queda ese sol tamén para que eses ríos vayan desaugando e tamén deixando de aliviar eses encoros que ben é certo que estes días estiveron aliviando agardando a Pedro, porque se contaba coa chegada desta fronte que veu cargada de auga tamén, non? Entón, bueno, xa como estaban os nosos caudais, pois é toda esa auga efectivamente chegou ao mar, demasiada auga, son case 50 días que levamos xa de terrible que vemos precipitacións. marisco morto, pero todos os que tivemos a oportunidade e tamén o luxo, o prazer de acompañar a mariscadores e mariscadoras facendo reportaxes, Raquel, sempre están contando os días do calendario porque les teñen un permiso que lle chaman o Permex para poder ir mariscar, que se non van certos días o poden perder. Aquí temos un referente, un precedente moi importante que é o que aconteceu en 2023, que xa se vos lembrades, houve moitísima mortandade en todo o marisco, tamén precisamente pola baixa salinidade. A propia Xunta de Galicia admite hai uns días que a mortandade nesta ocasión podería ser maior que en 2023, e daquela sí que se puxeron riba da mesa unhas medidas ad hoc, porque como van ir un mínimo de días faenar se non hai nada que recoller. Entón, o que se espera é que se poida habilitar algún tipo de axudas cuns requisitos completamente diferentes. Eles din que a ver se atopan algo
que non estea morto. E a min desta reportaxe chamábame moitísimo a atención, non sei se vos fixastes cando eles dicían que proba ti a auga e así xa te decatas de como vai. E despois esa denuncia que eles fan sempre, que eu creo que non está de máis traer a mesa, que é que os encoros soltan, pero cando, por qué e a quen avisan. Fano como deberían facer? Di o refrán que nunca chove a gusto de todos. Non sei se o responsable dos encoros o certo é que agora mesmo a auga non nos está beneficiando a ninguén. Ana Celia, moitísimas gracias. Nos quedamos con esa boa nova. O venres... Gafas de sol. Gafas de Lentes sol. de sol. Que maravilla. Bueno, pero para todo, porque sempre que decides vai chover,